O trofeo de Nadal Atletismo Barbanza regresa este sábado ao Estadio da Alta. O atletismo terá o seu oco na previa do Nadal coa disputa o trofeo de Nadal Atletismo Barbanza. A prova organizada polo Club Pobrense desenvolverase este sábado día 23 a partir das 11 da mañá e terá como escenario principal o Estadio de Alta é a segunda edición desta competición na que tamén colabora o Concello da Pobra do Caramiñal e a Federación Galega de Atletismo. As inscricións para participar no torneo pecharon na tarde de ontem mércores, polo que xa non se poden sumar máis atletas á competición. Nela daránse cita deportistas de todas as idades e de diversas modalidades nunha xornada que se estenderá atas dúas da tarde. As primeiras probas que se vivirán o día 23 sobre as pistas da Alta serán os 50 metros lisos subdez masculino e feminino e participarán ata a categoría absoluta coas súas respectivas distancias. O lanzamento de peso e o salto de longitude comenzará ás 11.30 da mañá para as diferentes categorías, mentres es que quen dado triplo e xabelina están marcados para unha da tarde e a xornada de atletismo rematará aproximadamente ás dúas coa final absoluta feminina dos 600 metros lisos. Os tres primeiros clasificados nas probas sub-16 en diante recibirán trofeos e os tres mellores nas categorías sub-10, sub-12 e sub-14 colgaránse as súas respectivas medallas.